Primeira visita do delegado do Goberno en Galicia a Vilagarcía. 4 meses despois de chegar ao cargo, Javier Losada mantivo un encontro co alcalde da cidade, no que tamén participou a subdelegada do Goberno en Pontevedra. Alberto Varela quixo agradecerlle o xesto. Algúns non teñen tempo en 3 anos de vir a visitar a unha das cidades máis importantes de Galicia, e a realidade é que outras persoas que entenden que están ocupando un cargo institucional, en este caso Javier, moitas gracias. Na xuntanza un dos asuntos centrais foi a inseguridade e a sucesión de roubos rexistrados nas últimas semanas. O delegado entende que esta situación é puntual e defendeu que Vilagarcía é un lugar seguro. Comprometeuse a incrementar a seguridade na localidade e culpou o goberno de Rajoy da escaseza de efectivos en corpos como a Policía Nacional. El anterior gobierno decidió no convocar plazas y estamos pagando esas consecuencias. Ya hemos a nivel de España tomado a decisión de incrementar en 3.000 efectivos la Policía Nacional, que a lo largo de los próximos meses se verá en lo que es la tasa de reposición. Sobre a mesa tamén reclamacións históricas para Vilagarcía como aveo a segunda fase do paseo marítimo. Neste caso, asegurou que o goberno de Pedro Sánchez está disposto a que no ano vindeiro se comprometa esa actuación. O delegado aproveitou ademais para anunciar un proxecto de rehabilitación de vivendas que deixarán a provincia de Pontevedra máis de 4 millóns de euros. Estamos hablando de 12 viviendas en los núcleos de Carril, de Vilasoán y de Vilagarcía, que en el caso de la provincia de Pontevedra alcanzan las 594 viviendas. Tamén avanzou novidades na variante oeste da N640. Quiero anunciarles hoy aquí la próxima licitación del contrato de servicios para redactar el estudio informativo. Como saben, esta variante oeste de Caldas de Reis y el acceso al puerto de Vilagarcía es unha actuación de importancia. O delegado comprometeuse a estudar todas as demandas formuladas polo Concello como unha nova casa cuartel para a Garda Civil. Tras a reunión co goberno local, Javier Losada mantivo outra xuntanza con representantes de Zona Aberta. O colectivo de comerciantes vilagarciáns quixo trasladarlle ao Executivo Central as súas inquedanzas sobre a actual legislación que regula os períodos de rebaixas.